xa que as comisións labregas legalizadas, que non me acordo ben, creo que foi polo 77, aproximadamente, abriuse o primeiro local en Lugo. Bueno, realmente o local non era de comisións labregas, era un baixo, bastante inmundo diríamos hoxe, con cemento no chan, e compartíamolo os do SOG, Sindicato Obreiro, daquelas, e nós tiñamos un pequeno cuchitrilciño ali nunha esquina, e era o que había naquele momento en Lugo, non? No local do SOG estaba de responsable o Manolo de Remesar, que acababa de sair, había pouco aínda da cadea, e eu atendía ali naquele pequeno localciño. Ali chegamos a facer algunha asamblea de algunhas xentes dos arredores de Lugo. Primeiros medios materiais que se trataba de dotar de locais, non de poder atender e recibir os labregos e incluso facer as xestións burocráticas e de tipo organizativo do propio sindicato. Os medios económicos eran moi escasos, por dicir casi nulos. Non había ningún tipo de axuda, por suposto, e solamente eran as cuotas dos afiliados e o esforzo de todos os colaboradores que estaban en torno ao sindicato. En ese pequeno local que tiñamos aí, fomos empezando a facer as primeiras fichas, os primeiros labregos que se daban de alta, abríamos de vez en cuando, tampouco é que tuveramos unha permanencia, eu seguía estudiando, e aí empezamos con as primeiras actividades, empezamos a pensar en facer algo máis que o que estábamos a facer, que era ir a certas aldeas onde tiñamos contactos con alguén. Fomos os primeiros que saímos cunha megafonía polas feiras. Entonces chegábamos ás feiras co noso coche, os coches que usábamos eran dos compañeiros, non había outros. E ali chegábamos ca megafonía e a verdade era un acontecemento, todo o mundo viña detrás a ver que pasaba, que levábamos, non? Teño moi bons recordos daquelas feiras de BCRA de antes, e daquel polvo que se comía que estaba, bueno, aquilo era unha maravilla, co rouleto, por exemplo. Despois tamén fixemos outra actividade que foi, decidimos dar algún servicio a maiores, e algún deses servicios a maiores se nos ocurriu traer semente de pataca, porque había un momento en que era bastante complicado conseguir semente de pataca a bon precio en Galicia, dado que os centros que había de produción casi desapareceran. Había que traela toda da fora. E aí salvounos un contacto moi bo que tuvemos, que era con Iríbar, o que foi porteiro. Pois este tiña unha empresa no País Vasco, entre outras cousas dedicábase a este tema da pataca. E, postos á fala con el, pois facilitounos un par de camións de pataca da Álava, boa, de calidade, que tamén trouxemos. Non vexas que lío, porque claro, aquilo todo foi aquel local cheo de sacos de patacas hasta arriba, que viñan a buscalas a unha hora, a outra, bueno, foi a primeira experiencia que intentando axudar en algunha outra cousa, non? Moi poucos labregos tiñan vehículo propio, o vehículo que tiñan seguramente na maior parte dos casos era o tractor, e o mesmo nos pasaban en todas as persoas que nos movíamos no tal. Entonces o tema dos locales pois era moi importante, moitas veces pois para poder solucionar este problema incluso colaborábamos co sindicato obreiro, que era a Intersindical Nacional Galega, entonces compartíamos os locales ou eles nos alugaban ou nos deixaban algún espacio para que nós poidésemos dispoñer deles. Concretamente, bueno, pois aquí en Santiago pois tuvemos toda unha serie de locales. Recordo un que era no Pexego de Abaixo, que era unha casa moi antigua, estaba ocupada por distintas organizacións do ámbito nacionalista. Nós creo que estábamos arriba de todo, alá contra o teito, pero había un caso moi curioso, non? Que era que na entrada había unha bombilla, rompía as leis físicas aquela bombilla porque entraba auga dentro e non se fundía, non? E fervía auga, non? Bueno, eso é un pouco indicativo da precariedade en que nos movíamos. Asambleas habías en calquer lugar, evidentemente non é como a hoxe, que hai locales en todas as partes. Daquela, moitas eran na cociña das cociñas que hai na provincia de Lugo maravillosas que teñen alrededor mesa, aí fixeronse moitas. Outras veces eran naquelas antiguas instalacións dos teleclús famosos, os teleclús tamén deron bastante de sí, e moitas veces casi sin luz ou pouco menos. A veces nos perdíamos, sobre todo no inverno. Ainda outro día lembraba con Milucho precisamente unha vez que íbamos a unha aldea de Sarria, non lembro ahora cual,
e non houve forma de chegar, nos perdimos, era noite, non había luz, aquela non había alumbrado público, era anecdótico, e non había maneira, non chegamos. Ao final acabamos nunha casa, vimos unha bombilla, alá fomos, e evidentemente estábamos super perdidos cando nos dixeron onde estábamos, co cual tuvemos que volver a Lugo e a xente esperando por nós, que estuveron esperando, nos consta, hasta as 11 da noite a ver se chegábamos, e non chegamos. Como a esa nos pasou máis veces, non? Porque a veces salir de noite, ahora no inverno, era moi difícil. Por outro lado, eran reunións semiclandestinas, cando non clandestinas de todo, sempre había algunha forza viva que non lle interesaba, e, bueno, nós tamén tiñamos que ir cun pouquiño de cuidado. Se convocaban con papeliños postos nas paredes de algún sitio, nas feiras, máis ou menos así. Entón, esa labor de ir ás feiras ca megafonía, facer asambleas e que a xente se reunira e tal, foi importante. A partir daquela, cando empezaron as primeiras eleccións, xa empezou a ir a xente con megafonías polas feiras, pero hasta daquela os únicos que íbamos ás feiras éramos os de Comisións Labregas, entón a xente xa nos conocía. Bueno, a mediados dos anos 80 e hasta mediados finais dos anos 90, pois a actividade do sindicato aumentou moitísimo, coincidiu cunha época de expansión debido ao conflito que se vivía naquel momento, coa chegada das cuotas procedentes da Unión Europea, e iso implicou un aumento de afiliación e un aumento de servicios prestados polo sindicato. Coincidiu ca reivindicación por parte dos sindicatos e incluso a propia administración unha declaración do leite onde se pudera reivindicar a produción actual de cada explotación e as previsións de futuro nos anos vindeiros. Esa declaración do leite supuxo un esforzo tremendo porque nos tivemos que desplazar a todas as parroquias, escolas, para que cada explotación fixera a súa declaración e non quedara ningunha sin a opción de poder exixir unha ampliación da cuota según a produción que tiña. A afiliación aumentou moito, a participación na xente polo local medrou. Neses momentos tamén o sindicato empezou a prestar servicios de asesoría xurídica, fiscal, co cal a xente acudía ás súas consultas e despois prácticamente facíamos xa de todo, desde cubrir becas, asesorar a hora de tramitar unha subvención para arranxo dunha vivenda, etcétera, etcétera, etcétera.